Baixo árbore da vida e cun lazo violeta no seu peito, María, un nome falso, lembraba a súa historia nos actos do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Yo soy una mujer maltratada, una mujer víctima de violencia de género y que por amor aguantó hasta el final, incluso poniendo en peligro mi vida. A mí se me encerró, se me puso desnuda, se me puso el cuchillo en el cuello. Lo cuento para animar a todas las personas que, por favor, que denuncien, que hay muchísimo apoyo. Actos simbólicos en recordo das 50 mulleres asasinadas no que vai de ano, 4 delas lucenses, unha loita na que se ten que implicar todo o conxunto da sociedade, segundo María. Se pode, pero por favor, la gente que nos rodea, ayudarnos, el apoyo de tus amigos e desas mulleres que porque su marido le dice, ui, que mira lo que ha hecho. No es una buena relación para ti. Una mujer que sale adelante, que saca a sus hijos adelante, siempre es una buena relación para cualquier persona. Y es un ejemplo a seguir. En la vida solo somos un hombre y una mujer, por duplicado. Pero hemos nacido para vivir, para ser felices y no hay que matar a nadie. No caso de Eva, os maltratos comezaron polo seu pai e tío e continuaron cando casou. Eu hasta hoxe estuve morta en vida, non, hasta que me separei. Pero logo que me separei, a vida de ter que loitar a vida sola non é un camiño de rosas, pásase moi mal, pero por lo menos non che pegan e non te insultan. Terás que loitar na vida duro para salir adiante. O acto que poñía fin a este día de conmemoración foi a inauguración da escultura O Voo das Bolboretas, que ficará nos xardíns dianteiros do Fogar de Santa María a partir de agora e dun xeito permanente. É unha homenaxe ás irmás Mirabal, que as chamaban as mariposas, as bolboretas, que polo que se recorda o 25 de novembro o día pola eliminación da violencia contra as mulleres, que este ano cúmprense 15 anos desa designación pola ONU. O que quixemos facer unha homenaxe a Sirmás Mirabal, pero tamén un homenaxe a todas as mulleres maltratadas, representando que estas bolboretas que están a pé de levantar voo, que se pode, que son fráxiles pero son de pedra e que poden atravesar os océanos. Esa loita contra a violencia de xénero é a que nos ten que levar a ir a máis, non a menos, e a non renunciar cada ano a que efectivamente non se produzca ningún só acto de violencia de xénero, nin en Lugo, nin en Galicia, nin en España, nin no mundo. Eso é o que nos vai a dignificar como persoas. Unha dignidade coa que poderemos contribuir, brindando axuda a todas as mulleres que sofren agresións.